exactamente, así que imos a comezar. Sabedes que a conferencia de hoxe se titula xustamente Sinfonismo galego dos séculos XX e XXI. O compositor Juan Durán vai facer un breve percorrido ilustrando a conferencia con exemplos musicais, o sea que é un luxo, creo que é unha especie de visita guiada pola música sinfónica galega dos séculos XX e XXI. Son obras e autores igual non demasiado coñecidos, pero que son totalmente necesarios para entender a nosa historia musical. Juan Durán, antes que nada, para Antón e para min, é un compañeiro da Consellería de Educación. Entón, por eso estamos ele máis eu aquí ao Alimón, presentando o Alimón, e ademais prometéndonos que a próxima vez que veña, que seguramente terá que volver, pois vai a estar aí Juana e máis Chus, que seguramente pasarán elas tamén ao Alimón a presentalo. Antón, cando ti queiras, veña. Ben, o primeiro que teño que decir que para mí é unha honra e un placer poder presentar a Juan Durán. Juan Durán para mí é un músico total, porque por unha parte é compositor, é arreglista, é intérprete, pero tamén é profesor, tamén é docente, o que abarca todo. Un vigués recriado como coruñés, non sei se tamén pasou de Celta Deportivo, iso xa non o sei. É un compositor, está considerado o compositor máis importante da xeración actual. Ten moitísimas obras publicadas de encargos desde o Consello de Cultura Galega, do Concello de Vigo. Quería, porque claro, Juan fíxome un aviso, que faláramos pouco porque hai moita música que escoitar. Entón, tratarei de ser moi breve, pero bueno, que as presas a veces están. Quería destacar, por exemplo, estrenou recentemente na Orquestra da Comunidade de Madrid, paseando por Madrid, Cervantina, é o autor de O Arame, a primeira ópera galega que en máis de 100 anos chegou a estrenarse en Oxford e en Londres en 1916. Só creo que este aspecto xa moito que decir. Que estamos falando todos dun compositor galego contemporáneo actual e moi importante, é que o que decía antes, a crítica o destaca como máis importante da sección. As súas obras foron presentadas por todo o mundo, América do Sur, Tailandia e tal, e moitos grandes músicos, directores, teño aquí unha lista de algunos, Osmar Banska, Pedro Ricci, Edmund Colomer, Juan Jamena, Víctor Palma Pérez, Maximino Zumalave, Miguel Ángel Gómez, Ros Marbá, han dirixido as súas obras. Pero tamén Juan Durán, é un grandísimo pianista, eu tuve unha oportunidade de escoitalo en unha cosa así moi informal. A próxima vez a ver se temos aquí un piano e o collemos entre todos e conseguimos que nos toque algo, pero bueno. Tamén é bo barítono, teño que dicir que canta moi ben. Ten outra faceta importante, Juan. É profesor, é docente. Foi profesor no Conservatorio da Coruña, do que chegou a ser director. Despois foi asesor na Consellería de Educación, onde coincidimos. Pero el xa ali xa pasou a ser xefe de servicio e fai desde 2005, é su director, non? 2007, é su director xeral da subdirección do que dependen as enseñanzas de régimen especial, que son as enseñanzas artísticas e formación para... O sea que para nós todos é un auténtico luxo ter aquí a Juan, e non sei se Pilar quede engadir algo. Bueno, quería facer unha pequena referencia aos premios, non? El no ano 2000 ten o premio de composición da Universidade Carlos III de Madrid coa peza Álbum para Orquesta. Ten no 2013 ten o Premio da Cultura Galega, no 2018 o Premio Reina Sofía de Composición, no 2008 ten o Premio da Crítica de Galicia pola ópera a que se refería Antón, a de O Arame, que ten texto de Ramón Lourenzo. A min isto tamén é unha cousa Manolo, por favor. Ramón é o lingüista e Manolo o dramaturgo. Pois ben, decía que me parecía interesante ese traballo que fai el sempre con escritores. Neste caso traballa con Manolo Lourenzo, e noutro caso que era a Cantiga Finisterrae, pois traballa con Miguel Anxo Fernán Bello, non? É algo que me parece que é interesante. No 2008 tamén obtivo o primeiro premio de composición da Federación Galega de Bandas Populares co seu poema sinfónico Soños de Breogán, e ademais deso ten no 2010
ten unha colaboración cunha soprano internacional, Cristina Gallardo Domás, pero no ano 2011 gana o Premio de Composición do Festival Internacional de Música Española de León coa obra 4 elementos, ou no 2011 tamén foi finalista do 4º Premio Internacional de Música Sacra como Tete Painoso. E desde o ano 2010 é membro do Consello da Cultura Galega, cousa que algúns dos que están aquí saben moi ben en que consiste eso, non é? Porque temos, neste momento na sala debe haber como 4 ou 5 membros do Consello da Cultura Galega. Así que moitas gracias e deixámosche con esa visita guiada percorrido musical. Damos a benvida, vale? Bueno, moitas grazas, Pilar, Antón, os membros da directiva do Ateneo por convidarme. Estou aquí entre amigos, amigas, compañeiros e, bueno, eso é un placer porque entón prescindimos de todo formalismo, entramos en materia porque é certo que teño urxencia porque non imos poder escoitar as obras enteras que traigo. Ter que cortar a música é algo que doe moitísimo, non? Porque estamos no momento tal, pum, cortas, é unha experiencia frustrada, non? E a música non está feita para escoitala toda, pero é francamente difícil. Así que entramos directamente en materia, feitos os, de verdad, sentidos e sinceros agradecementos polo voso cariño. O termo sinfónico ten en música distintas acepcións. Para acotar a acepción a que imos referirnos hoxe aquí nesta charla, e como cuestión previa direi que falaremos de sinfonismo entendendo música para orquestra sinfónica. Digo isto porque existe en Galicia unha realidade moi potente que é o mundo das bandas de música, a veces chamadas bandas sinfónicas. A agrupación esta que podería ter cabida perfectamente no concepto do sinfónico, pero que habitualmente non o identificamos con esta expresión. A música para bandas de tanta significación en Galicia sería asunto para tratar noutra xornada. Tomade nota, non? Moi ben. Aí xa temos presentadores. Sí, porque iso é unha realidade moi potente. Xa que logo imos referirnos aquí hoxe exclusivamente a compositores galegos que teñan escrito música para orquestra. Tamén como cuestión previa manifestar que non vai ser posible polo tempo do que dispoño nomear a todos os autores e obras. Este encontro de hoxe aquí ten para mí un carácter didáctico, se me permiten, no que transitaremos polos autores máis sobranceiros da nosa música sinfónica, tantas veces esquecida cando non decididamente ignorada. Adoito manifestar con frecuencia que non se pode amar o que non se coñece. Isto desgraciadamente teño que aplicalo diariamente a nosa música, a música galega. O estado de normalización para a nosa arte musical é aínda hoxe unha materia pendente. Isto é así porque a conservación e difusión do noso patrimonio musical non se acomete coas necesarias ferramentas que pasan fundamentalmente pola formación na escola e pola divulgación nas propostas culturais que se leven a cabo. Voume remitir a un informe do ano 2004 da Sociedade General de Autores de España que xerara no seu momento unha certa polémica e que poñía de manifesto que só o 16% do repertorio que interpretan as orquestas sinfónicas españolas é de compositores españois. O 16%. Orquestas, non olvidemos, que están fundamentalmente subvencionadas con diñeiro público. O dito informe de 2004 é aplastante. O 79% dos orzamentos das orquestras se cubren mediante aportacións públicas, en subvencións directas. O 21% restante son subvencións indirectas a través de contratos de servizos e moitos casos con entidades públicas. Pois ben, o informe estudaba o lustro anterior a 2004 e ao longo deses 5 anos se contabilizaron casi 3.000 concertos con 8.700 execucións de composiciones de 620 compositores. Ata o 83% do interpretado estaba firmado por músicos foráneos e só o 16% tiña autoría española. Pola orixe da música mandaban Alemanha con 21% e Austria con un 16%. A orden, o ranking dos 3 primeiros compositores máis programados eran naturalmente Mozart, Beethoven e Brahms. O caso de Galicia non é unha excepción e aínda que non haxe estudos definitivos sobre a porcentaxe de música sinfónica española que se programa nas tempadas das dúas orquestas profesionais galegas, a Real Filarmonía de Galicia e a Sinfónica de Galicia, non hai máis que observar ano a ano a programación para constatar que a presenza de música española é case unha anécdota.
Isto non o digo eu, isto constátase no alterito informe das GAE de 2004, porque das orquestas españolas, a Orquesta Sinfónica de Madrid tiña un 30%, era máis afecta a música española. Hai que ter en conta que en Madrid se programa moitísima zarzuela, claro. Bueno, eso eleva a porcentaxe. Seguida polas orquestas de Córdoba, Sinfónica del Vallés e a Orquesta Nacional de España cun 19%. Música española, 19%. E a porcentaxe máis baixa era para as orquestas galegas, con un 8,5% de programación de música española. Pois ben, na preparación deste encontro de hoxe aquí con vostedes, repasei a programación da Orquesta Sinfónica de Galicia desta tempada 18-19. O dato: 3 obras de compositores españoles e unha soa obra de compositor galego dun total de preto de 70 obras de compositores foráneos. Eu levo moitos anos denunciando esta situación. Miren, isto é do 2006, estamos nunha sociedade que non tiene normalizada a subida musical. Eu estaba de presidente da Asociación Galega de Compositores nese momento, e bueno, isto así, a música galega necesita máis atención, a música é a manifestación artística menos atendida, as orquestas galegas ignoran a los compositores de aquí. Lo mismo de la anécdota, se ve que me gusta. Advierte que la presencia de la música hecha en la comunidad de las programaciones es tan solo una anécdota. E insisten que el público no puede juzgar estas obras porque no las escucha. Esta última, que foi en Sermos, Galiza, as orquestas públicas teñen necesariamente que cubrir unha cota de música galega. Bueno, xa me fun calentando, como se dice vulgarmente, e dende 2006 xa acabei, isto foi recentemente no 2018, ano pasado, e xa acabei definitivamente amosando a postura de decir que poñen unha cuota, porque a ver se así concienciamos a isto. Por si non fora, porque isto como previo, se non fora suficiente este panorama da nosa música, aínda temos que aturar outro malentendido permanente que xorde cada vez que invocamos a expresión música galega. Fagan unha proba, collen no buscador de Google e poñen música galega e resulta isto. Música galega en Google. Miudiño, a Rianxeira, a Río do Toxo Verde, meu amor, pousa, pousa, rapaciña, petapouco, luar na lubre. Bueno, eu puxen música galega no buscador de Google e apareceu isto. Bueno, e despois puxen en Google historia da música galega e apareceu o primeiro que apareceu foi isto. Se lemos o que pon aquí é para poñer os pelos como escarpias. Si repasamos la historia da música gallega, nos daremos cuenta de que es una crónica con luces y sombras, según la página escogida. La música, como el país, no alcanza su desarrollo pleno hasta los años 90. Hasta esa época el camino recorrido por nuestros artistas fue más que espinas de arroz. Bueno, durante el franquismo solo se permitía una cultura popular basada en el folclore que hoy algunos recuerdan como de la sección femenina, aunque fue en los difíciles años 60 cuando se alzaron algunas voces que se autoproclamaron ceibes, libres a pesar del régimen. Bueno, esta é a realidade, non? O sea, non temos música na programación e despois atopamos esta situación. Entón, hoxe en día, pois, falar de música galega é referirse a un fenómeno musical asociado a nomes como Luar na Lubre, Milladoiro, Carlos Núñez, que merecen, evidentemente, todo o noso respeto, por suposto. A aparición nos últimos tempos dun tipo de produto musical resultado de mesturar o pop anglosajón co folclore nun momento no que eclosiona ese modelo en outras comunidades do Estado, en Galicia convértese por mor do apoio mediático, cando non institucional, na única vía de representación da cultura musical galega. Xa que logo, cando nos referimos á música galega, estamos a falar exclusivamente dun xénero enraizado no pop e que, polo tanto, se move nos circuitos da música de consumo ou música industrial. Obviamente, a diversidade de fórmulas de comunicación a partir do feito musical debe permitir a respetuosa coexistencia de xéneros ou estilos cun espazo propio para cada un deles. Xa que logo, dentro da cultura galega e por analoxía con outras manifestacións artísticas, a historia da música é a gran descoñecida. Desde as cantigas medievais galego-portuguesas ou o Códice Calestino, estudados polos eruditos, pero non divulgados suficientemente, pasando polos séculos escuros con patrimonio musical importante nos arquivos catedralicios, seguindo polo nacionalismo, no que adalice boa proba da fusión da cultura europea da que emanan os nacionalismos, ata chegar ao século XX, tras da obra de mestres como Andrés Gaos, Garayzábal, Rodríguez Losada, Manuel Quiroga,
Aparecen nomes como os de Baligay, Isidro Maiztegui, Juan José Castro ou Rogelio Groba, e finalmente a Asociación Galega de Compositores, con máis de 3 dúcias de creadores vivos. O descoñecemento generalizado en todos os estratos sociais e mesmo culturais de todo este valiosísimo patrimonio artístico é máis que evidente, a xulgar pola realidade sociocultural da música en Galicia. A consecuencia non pode ser outra que a da infravaloración do propio. E xa que estamos a falar de música galega, vamos a escoitar. Xa avisei que isto é un pouco frustrante, pero se non nos dá tempo a seguir. Isto era fermoso. Isto era Marcial de la Daliz. Marcial de la Daliz non tocaría porque estamos a falar de composición de música sinfónica do século XX e XXI, pero necesariamente hai que acudir a Daliz, que é o pai do rexurdimento musical galego. Cando o romanticismo entrou de cheo en Adaliz como consecuencia dos seus estudos en Madrid, en París e mesmo en Londres, como Schells, que fora alumno de Beethoven, uniuse nel o espírito do nacionalismo, que tamén en Galicia, como noutras rexións e nacións europeas e mesmo americanas, é unha consecuencia do romanticismo. E que en Galicia tomara a forma de rexurdimento, como todos vostedes saben. De tal xeito que cando despois Adaliz volveu a Galicia e se instalou definitivamente na súa terra natal, se converteu no principal promotor dun movimento nacionalista na música que nel tivo unha dobre vertente, a recuperación de cantares populares poñendo por escrito ao que ata entón se transmitira exclusivamente por vía oral e compoñendo obras novas sobre esas mesmas melodías e ritmos. O movimento iniciado por Adaliz tivo repercusións inmediatas nos principais compositores galegos da súa xeración e seguintes. Así surdirán Juan Montes e Pascual Veiga, e nos decenios seguintes outros de enorme importancia como José Valdomiro ou Castro Chané, que se ben non escribiron música sinfónica, merecen ser citados en toda referencia que se faga ao rexurdimento musical galego. Pero, para falar de sinfonismo realmente do século XX e seguir unha liña cronolóxica, xa avisei moi por encima, escoitando anaquiños de música, pois temos que necesariamente empezar por Andrés Gaos. Gaos nace na Coruña, onde o seu avó materno, Canuto Berea,
rexentaba a máis importante casa de música que existiu en Galicia. Andrés Gaos foi, ante todo, un violinista excepcional que percorreu o mundo como instrumentista, do mesmo xeito que despois o fixera outro enorme violinista internacional como foi o pontevedrés Manuel Quiroga. Gaos non foi un compositor dunha gran produción, incluso poderíamos afirmar que o seu achegamento á composición é circunstancial, nun tempo no que os grandes virtuosos do violín adoitaban compoñer as súas propias obras como lucimento da súa técnica. Non obstante, Gaos vai aportar ao patrimonio musical galego dúas obras de referencia, a Impresión nocturna e a Sinfonía en las montañas de Galicia, escrita entre 1917 e 1919. Imos escoitar o inicio do primeiro movimento desta sinfonía, subtitulado como Festa na aldea, e que está baseado fundamentalmente en elementos da alborada galega que vostedes van recoñecer perfectamente na escoita. Non teño un rato cómodo e teñen vostedes que disculpar esta... Vale. Entón, xa temos aquí a Gaos interpretado pola Orquesta Sinfónica de Galicia con Víctor Paulo Pérez. Dura 11 minutos en movimento, pero non podemos, senón non temos máis. Ben, de Gaos pasamos a Gregorio Baudot. Aí estamos, Gregorio Baudot. Gregorio Baudot non era galego, naceu en Madrid en 1884 e morreu en Ferrol en 1938.
Hai que falar de Baudot porque era un fantástico compositor. El estudiara no Conservatorio de Música de Madrid e inicia a súa faceta compositiva moi cedo, cun poema sinfónico do ano 1905, o sea, un crío. Baudot é un compositor de fuste que aborda dende o xénero sinfónico ata o escénico, sendo autor no ano 1928 da ópera Cantuxa, que tivo un gran eco no seu momento, ambientada en Galicia, Cantuxa. Baudot gaña, con 28 anos, a plaza de músico maior do segundo rexemento de Infantería de Mariña, da guarnición en Ferrol, donde desde entón vivirá na cidade departamental ata a súa prematura morte. Baudot viviu en Galicia plenamente identificado con esta terra, escribindo obras. De feito, hai un pasodoble, o pasodoble Lugo-Ferrol, que para as bandas de música é como logo da Alborada Galega, do hino galego, penso que é a seguinte no ranking, non? É un paradigma dos pasodobles, bueno, e o pasodoble Pontareas, por suposto, de Rebeliano Soutullo tamén, pero como as música de bandas xa van dedicar outra, xa quedamos en que dedicarían outra xornada. Entón, eu propoño para aquí escoitar, aínda que sexa o inicio, unha obra maravillosa que a Dolora Sinfónica. Esta é unha grabación tamén coa Sinfónica de Galicia Víctor Pablo do ano 96, 97, me parece, na Praza de Parada Coruña. Escoito o principio. aproveitar a cadencia para parar. É unha dor cada vez que hai que cortar. Bueno,
Seguimos con José Arriola. Betanzos 1895, Barcelona 1954. A vida de José Arriola podería ser tomada como de conto se non fora porque tristemente foi real. Fillo de solteira de Josefa Rodríguez Carballeira, foi inscrito no rexistro en Betanzos cos apelidos da súa nai por non ter pai coñecido, de tal modo que para ocultar o seu orixe de fillo de solteira sempre utilizou o segundo apelido do seu avó materno de orixe vasca, Arriola. Cando a súa nai trasladouse a Madrid, quedou a cargo da irmá desta, Aurora Rodríguez Carballeira, que foi quen lle educou. Aurora Rodríguez Carballeira, como moitos de vostedes saben, foi a nai de Hildegard Rodríguez Carballeira, que morreu asesinada pola súa nai en 1933, cando a nai comprobou que o plan que ela trazara para educar a súa filla, Hildegard, fracasara. A historia de Hildegard e da súa nai fixo e fai correr ríos de tinta, pois foi un asunto moi complexo e discutido, se a nai estaba mentalmente enferma ou se era unha despiadada asesina. Sexa como fora, o certo é verdade que, ao igual que a Aurora convertiu a súa filla Hildegard nunha nena prodixio, o mesmo fixera con José Arriola antes de que lle retiraran a educación do neno. Por lo que se ve, Aurora Rodríguez Carballeira tiña unha facultade para crear nenos prodixio, aínda que case fora mellor que non puxera tanto empeño, non? Bueno, parece que hai unha teoría que cando lle quitaron a José Arriola foi cando decidiu pois crear a Hildegard, penso que ademais esa sería a expresión. Pero para non alonxarnos do asunto que nos ocupa, José Arriola, neno prodixio coñecido como Pepito Arriola, tocou no Palacio Real con só 5 anos. A raíña rexente María Cristina apadriñouno e pagou os seus estudos musicais. A nai e o fillo trasladáronse a Alemanha en 1902. Tocou nas grandes cortes europeas, mesmo diante do último zar de Rusia. Estudou no Conservatorio de Berlín con Richard Strauss e tocou coa Filarmónica de Berlín baixo a dirección de Arthur Nischig, sendo elixido pianista da corte de Guillermo II. Deu xiras por todo o mundo con enorme éxito, incluídos Estados Unidos, Metropolitan, Carnegie Hall, entre outros, e unha extensa xira por Cuba en 1910. Foi unha das figuras da música alemana da época, ata que en 1946 tivo que volver a España, onde non volveu ter o mesmo éxito de outrora, e sempre sería Pepito, o neno prodixio, todavía ainda é coñecido por eso. Pero existe outro Arriola, non Pepito, senón José, un músico que estamos a redescubrir. Eu son desos que acabo de descubrir fai uns anos a fantástica música deste home gracias a unha edición promovida recentemente polo Consello da Cultura Galega e impulsada polo mestre Massimino Zumalave, que ademais dirixe a Real Filarmonía na grabación que imos escoitar. Vamos a escoitar o terceiro movimento do concertino para piano e orquesta
música transparente ni... Bueno, non comento nada de cuestións estéticas, porque creo que notamos todos como vai, como a música flúe na época en que está escrita. O sea, o primeiro que escoitamos de Adaliza ata aquí, pois xa pasaron anos. Entón, seguimos cronolóxicamente e temos a Jesús Baligay. Jesús Baligay, Lugo 1905, Madrid 1993, unha vida tamén interesantísima. Estudiou na Sociedade Natal en Lugo, iniciou os estudios, pero, bueno, aí xa establece contacto co grupo da revista Ronsel, en cuxa editorial publicou o libro Caro Vale Galego 1924, un libro que sigue sendo de referencia, e que supuso o seu lanzamento a vida literaria e profesional. E logo, coa colaboración de Eduardo Martínez Tornera, emprendeu un proxecto que ocuparía continuas viaxes de moito tempo, o famoso cancioneiro galego de Tornera e Baligay. Foi a súa obra máis coñecida e soada. Pero logo se traslada a Santiago de Compostela, estudia medicina, deixa a medicina e marcha a Madrid, donde en 1924 ingresa na residencia de estudantes. E aí viviu na residencia de estudantes entre 1925 e 1933, sendo un activo colaborador da mesma. Formou parte do Centro de Estudos Históricos que dirixía Ramón Menéndez Pidal, e foi na residencia de estudantes, que xa saben vostedes perfectamente que era un punto de encuentro en aquela época, pois impresionante, porque ele coincide ali con Francis Poulenc, con Ravel, con Igor Stravinsky ou mesmo Manuel de Falla, non? No 26 implícase no Seminario de Estudos Galegos, colabora en prensa, principalmente desde as páxinas do Pobo Galego de Vigo. A publicación do texto As 30 cancións de Lope de Vega válelle ao compositor unha invitación para viaxar á Universidade de Cambridge, cara a donde marcha en 1935 como catedrático, onde permanece 3 anos. Non podendo volver a España debido á Guerra Civil, en 1938 exileuse en México. Ali constitúese nun dos alicerces da cultura musical xunto a Adolfo Salazar, e ali desenvolveu unha prolífica e pouco coñecida labor como musicólogo, ensaísta, traductor, colaborador en prensa e compositor, entre moitas outras actividades que lle converteron en referente da vida musical mexicana. Ali tamén comezou a súa íntima amizade con Igor Stravinsky e a súa muller Vera. Eran íntimos, pero moi íntimos amigos, non? Amigos de confidencias, o sea, o confidente de Stravinsky era Jesús Baligay. Volveu a España en 1965, onde tras unha primeira etapa de estrea nalgúna das súas obras foi, exceptuando algún recoñecemento de homenaxe puntual, retirándose da actividade musical pública. Baligay tamén é un autor de pouca produción, xa que estamos a falar dun músico que diversificou o seu traballo entre a musicoloxía e a composición. Como compositor, Val se relacionou co grupo de compositores madrileños da súa xeneración de Madrid, do que formaban parte los hermanos Ernesto Rodolfo Halfter, Bacarice, Pitaluga, Remacha, aquela xeración, e a que sería a súa dona, a compositora Rosa García Escot, alumna directa de Manuel de Falla. Na pouca produción de Baligay convive dende o galeguismo ata a claridade formal deudora do neoclasicismo, de cuxos principais membros, Stravinsky, Ravel, Falla, Poulenc, foi amigo, como xa dixe. Entón, eu propoño un anaco para escoita, novamente dirixido por Massimino Zumalave, en este caso con unha orquesta dos nenos dos conservatorios galegos, o terceiro movimento do seu concerto.
que non teño... Bueno, xa temos así unha idea, eu lamento ter que, pero senón isto alóngase, estamos aquí 3, 4, 5 horas e non acabamos máis. Entón, seguindo na orden cronolóxica, propoño Carlos López García Betanzos, 1922 a Coruña, 2009, xa actuamos cada vez máis para aquí. Entón, os compositores de que falamos ata agora son todos eles músicos do seu tempo que representan as estéticas imperantes na época que lles toca vivir. Os dous compositores seguintes, que vamos ver, López García e Rogelio Groba, van a significar a representación musical galega da modernidade do último cuarto do século XX. Carlos López García Picos, nado en Betanzos en 1922, exiliado na Argentina tras a Guerra Civil, mostrou un compromiso constante coa colectividade galega que se reflicte en moitos aspectos das súas composicións e na súa actividade na Asociación de Compositores Argentinos, ou mesmo na súa faceta máis descoñecida como director de distintas agrupacións corais. Era casi o seu medio de vida en Argentina, o Coro Rumorosos do Centro Betanzos de Bos Aires, o Coro Alborada da Casa de Galicia en París, etc. Bueno, como dato singular, dirixiu en xaneiro de 1950 a un grupo de coros galegos que xuntos cantaron o himno galego cando Castelao foi soterrado no cementerio da Chacarita. Ele dirixía os coros nese momento. En Bos Aires asistiu ás clases con Jacobo Figer, que fora alumno de Rimsky-Korsakov, e a estrea do ballet La farsa de la búsqueda valeulle a obtención dunha beca da Embaixada Cultural de Francia en Bos Aires, que xunto co apoio de destacadas personalidades do galeguismo como Luis Seoane e Eduardo Blanco Amor, entre outros, permitiu que se embarcase rumbo a París. Ali recibiu clases de composición de Darius Milhaud no Conservatorio Nacional de París e simultaneamente estudou orquestación na Escola Cantorum. Pero tan importante como estas clases foi a participación nun taller musical no que compositores como Olivier Messiaen, Gené Dutelier ou André Jolivet, entre outros, falaban das súas obras con un grupo de uns 15 alumnos. En 1984 regresa a Galicia e desenvolve a súa etapa máis fructífera dende o punto de vista compositivo. Falece en decembro de 2009 deixando no seu catálogo máis de un centenar de obras, un amplo catálogo de obras sinfónicas, cuartetos, obras pianísticas, etc. Escoitaremos un fragmento de Cindy, unha obra sinfónica que lle valera nun momento premiada pola UNESCO, pola Tribuna Nacional de Compositores, e foi escollida para se presentar a Argentina en diversos festivais. Novamente a grabación corre a cargo de Massimino Zumalave cunha orquesta de alumnos dos conservatorios de música de Galicia. Ben, despois, por cuestión de
idade, o seguinte é Rogelio Groba, 1930, está vivo, o decano. Estudou no Real Conservatorio de Música de Madrid, en 1962 trasladouse a Suiza, onde residiu 7 anos, de volta a España foi nomeado director da Banda Orquesta Municipal da Coruña, a cargo exercido durante 23 anos. Fundador da Orquesta do Conservatorio de Música da Coruña e da Orquesta de Cámara Municipal, tamén foi director e profesor do Conservatorio Coruñés durante 20 anos. Dende 1990 dedicase só a creatividade musical. Foi recoñecido co Premio da Crítica Galega en 1979, Premio Xunta de Galicia da Cultura, Medalla Castelao, Premio Internacional Auditorio de Galicia, ou o nomeamento como fillo predilecto de Pontereas. É membro da Real Academia Galega de Belas Artes, da Real Academia de San Fernando de Madrid e do Instituto José Corrêa de Estudios Coruñeses. Dende 2002 preside a Fundación Rogelio Groba. Como compositor supera os 700 títulos no seu catálogo, no que podemos atopar obras de todos os xéneros e estilos. Groba é o decano dos compositores galegos. Con 89 anos cumpridos segue a traballar de xeito incansable. Unha vida longa e fructífera que deu moitos e bons froitos. Difícil achegarse a unha soa obra, pero na elección dunha páxina da súa música para escoitar aquí tiven en conta a importancia de súa cantata Cantigas de Mar en modo antico, o que lles está a falar. Estaba presente aquel día de 1982, cando, con motivo da celebración dos 40 anos da creación do Conservatorio da Coruña, estreábase esta obra con texto de Filgueira Valverde. Eu estaba ali, xa fai moitos anos deso. Entón, imos escoitar a obra, un fragmento de Cantigas de Mar en modo antico, o último número. Esta obra supuso a entrada de Groba nun mundo sonoro de grande beleza e intimismo a partir do coñecemento que o compositor ten da música galega. Non é casual que esta grabación que vamos a escoitar a escollera o mestre Massimino Zumalave para ilustrar a persoa de Groba nun magnífico CD que sigue sendo de referencia que Zumalave gravara coa Orquesta de Cámara de Stuttgart en 1990. Por certo, chegados a este punto, compre destacar, xa se repetiu varias veces o seu nome, de xeito moi especial a figura indispensable do mestre Zumalave, no que significa de actitude incuestionable de apoio constante pola difusión da música dos compositores galegos. Somos moitos os que temos unha débeda inmensa ante a súa xenerosidade, antepoñendo sempre os seus propios intereses como músico, antepoñendo a aposta que ten e a posta en valor pola nosa música. Ademais, temos a honra de telo hoxe aquí con nosotros. Escoitemos un fragmento de Groba. Hai que seguir, é que estou mirando o reloxo constantemente. Non te preocupes. Pero vamos ben, vamos ben. Ben, entón, a figura de Rogelio Groba e a de Carlos López García son esenciais para entender o escenario compositivo que xorde a partir de finais dos anos 70 en Galicia.
Dun xeito, a dedicación de Groba como profesor de composición na Coruña e a súa potente presenza como compositor fai que sexamos, xa teño agora, se chegamos a mí, varios os compositores que imos sair das súas aulas. Por citar algúns nomes: Manuel Balboa, Paulino Pereiro, Juan Vara, Xavier de Paz, Margarita Aviso ou eu mesmo. Doutra banda, o regreso a Galicia de Carlos López García en 1984 vai supor un cambio radical na actitude de algúns compositores. Carlos López trae de Argentina un modelo de organización quasi sindical que agrupa compositores dunha mesma xeneración. Nace así en 1987 a Asociación Galega de Compositores, que segue ademais o modelo de outras asociacións análogas que xorden nesa época no Estado, a catalana e a madrileña. A CC conta na actualidade con máis de 30 membros. Quen lles fala viviu todos eses anos de finais dos 70 e principios dos 80 imbuído nesa realidade sociocultural. Unha realidade, a da vida musical galega, que non era allea aos convulsos e apaixoantes tempos da recén inaugurada democracia. Falando en primeira persoa, fun alumno de Groba durante 7 anos e participei activamente na fundación da Asociación Galega de Compositores. Xa que logo tive en contacto dende primeiro dos anos 80 cos compositores citados. Balboa, Pereiro, Vara foron compañeiros e amigos cercanos. Ben, non vou falar da miña persoa porque xa se falou, pero si vanme permitir poñer un fragmento dun anaquiño dunha obra da miña autoría para que ilustrar. É o cuarto movimento que citaba Pilar da Cantiga Finisterrae para múltiples voces de luz, con texto de Miguel Anxo Fernán Bello, que estreáramos no ano 2001 en Coruña. Esta é unha versión do 2008. Bueno, temos que cortar tamén a Durán. E xa para rematar, son as 9, vou perfecto, queda un. Miremos ao presente e ao futuro. Galicia, non o esquezamos, tivo e ten a súa propia historia da música. Así que cando escutemos falar de música galega, pensemos que hai outra música galega aparte da música galega institucionalizada. Esa historia que se construe con obras que debemos
coñecer, conservar e difundir. Unha historia que non ten por que ser comparada con música de outras latitudes. É o noso patrimonio, nin mellor nin peor que a outros. Pero, porque sexa música galega, non ten por que ser mala. Nalgúns casos, incluso pode competir perfectamente con producións musicais aclamadas noutros países. Xa temos visto o impresionante historial dos compositores dos que falei. Xa que logo o futuro está aí, vivo. Logo da miña xeración, xa todos agora nunha idade, como se di, respetable, incluso coa irreparable perda de 3 grandes compositores da miña xeración que morreron moi prematuramente, que é necesario mencionar aquí: Enrique Macías, Manuel Balboa e Xan Viaño. Agora, en pleno século XXI, hai xa consolidada unha nova xeración de compositores, na que eu propoño e destaca, na miña opinión, dun xeito moi especial, a figura de Octavio Vázquez. Octavio Vázquez, nacido en Santiago de Compostela en 1972, comeza a escribir música aos 7 anos. Aos 12 anos convértese en director musical da Igrexa de San Pedro de Lugo. En 1989 mudouse a Madrid, onde estudou no Real Conservatorio de Madrid e se graduou en piano e teoría. Despois de gañar a prestixiosa bolsa da Fundación Barry da Maza, estudou composición no Instituto Peabody en Baltimore e logo obtivo o seu doutoramento na Universidade de Maryland. Gañou, entre outros, o concurso de composición Andrés Gaos, que organiza a Deputación da Coruña, e recibeu diversos encargos das 2 orquestas sinfónicas galegas. Autor dun extenso catálogo onde destaca a súa espléndida música de cámara e as obras sinfónicas como Hermes, Penélope, os seus concertos para piano ou violín e orquestra. Vázquez actualmente ensina no Nazareth College de Nova York, onde dirixe o programa de composición. Escoitaremos un fragmento dunha das súas primeiras obras orquestais, Memento, coa que gañara o concurso de composición Andrés Gaos de Coruña, dirixida unha recente versión coa Sinfónica de Galicia. É unha das obras máis divulgadas de Vázquez. Desta obra fala a doutora Rosa Fernández, que hoxe temos o gusto tamén de que nos acompañe, nun estudo que fai da obra de Vázquez publicado na Recerca Musicolóxica de Cataluña no ano 2014. Memento, partitura de 1998, profusamente divulgada, di a doutora Fernández, en la que el referente del gran sinfonismo finisecular está presente como canal de inteligibilidad para el público. En esta obra las texturas adoptan una significación especial, potenciando la expresividad emotiva, realmente protagonista en esta obra, que desde una sutil presencia en las cuerdas graves va sumando los efectivos orquestales hasta alcanzar su clímax expresivo, en el que los temas y sus derivaciones se van especializando instrumentalmente en una reconocible escalada motívica perceptible como tal en la escucha. Como es una constante en la obra vazquiana, la partitura se construye a partir de los esquemas formales de la música centroeuropea en los que el compositor encuentra las herramientas propias de su lenguaje. Escuchemos un fragmento del inicio del libro.
esta música que as outras, porque temos a sorte de que o compositor está aí. Octavio. Temos aplaudido a composición. Bueno, pois cortamos con máis dolor que as outras. Bueno, pois, máis nada, son as 9:05. Creo que cheguei perfecto. Se hai algunha pregunta... Sí, ahora miramos, ¿no? Pero primero aplaudimos.